Este ano nas PAU non esquezades ver esta obra na materia de Historia da Arte. Trátase do Pórtico da Gloria. Autor, Mestre Mateo, cronoloxía 1168-1188, estilo románico tardío. Nos encontramos ante unha obra das máis significativas dentro do románico e sobre todo dentro da Catedral de Santiago, pola súa sona e sobre todo polo seu autor. Estruturalmente nos encontramos ante tres arcos que coinciden co que sería as tres naves da Catedral de Santiago. Temos como máis de 200 figuras dentro do que sería pois todo o programa iconográfico do Pórtico da Gloria. Dentro da iconografía estamos falando do Apocalipse. No arco central máis importante pois vemos en primeiro termo o que sería pois un Cristo en Majestade rodeado polo tetramorfos, que se recordades son os símbolos dos 4 evanxelistas, e despois unha serie de anxos a cada lado pois portando o que serían os símbolos da pasión. Ao redor deste arco, bueno, encima de Cristo en Majestade, pois temos o que serían os 24 anciáns de Apocalipse, que, como vedes, sabedes, están portando os instrumentos, anunciando o que sería o xuizo final. Cristo en Majestade está ensinándonos as chagas, é dicir, brazos abertos, e pés en paralelo, enseñándonos o que serían as chagas de esa citada paixón. E despois, a ambos lados, temos os arcos menores. Dentro dos arcos menores falarían do que sería pois o Antigo Testamento e o Novo Testamento. No lado de dereito, pois teríamos o que serían os apóstolos, os símbolos característicos dentro do que sería a iconografía cristiana. Por exemplo, pois temos a un San Pedro coas chaves, temos a San Pablo, e tamén temos a San Xoán, que está, como sabedes, encima dunha águia. Despois, no lado esquerdo, pois teríamos aos profetas. Por exemplo, aparecen Xeremías, aparece Daniel, e tamén aparece pois Moisés coas tablas da lei. Repito, é unha obra de unha significación importantísima dentro do que sería o románico galego, este románico tardío, e tamén dentro do conxunto, dese gran conxunto escultórico de máis de 200 figuras, pois aparece o apóstolo Santiago, que está sedente con báculo